As novas restriccións fan temer a hostalería de cara ao Nadal. O certificado COVID será obrigatorio para entrar a partir das 9 da noite. No restaurante será requerido durante todo o día. A xunta ven de implantar esta semana o certificado COVID, que será exixido a partir das 9 da noite, mentre que nos restaurantes pedirase durante todo o día. Os aforos manteránse ao 100%, pero verase reducido o número máximo de persoas por mesas, con oito en interiores e 15 en terrazas. Desde os locais hostaleiros aseguran que estas medidas non afectan ao ocio nocturno, pero sí poden chegar a facelo aos de restauración. Se novas normas que hai son oito persoas en cada mesa en interior e 15 persoas en exterior. Para os, para os locales normales non, non vai afectar absolutamente nada, e si pode afectar algo para os restaurantes, para as cenas de, de empresa, cenas de Navidad e tal, que teñen que ter mesas de, de oito en interior, pero como non nos tocaron os horarios, nin, nin tocaron moito máis, solamente pasaporte COVID a partir das nove da, da noite, en un sitio onde casi todo o mundo está vacunado, pois apenas eh, afecta. Pode que lle afecte un pouco aos restaurantes polas cenas de empresa, pero ocio nocturno, cafeterías, eh, pubs, eso non, non creo que afecte nada, porque temos o, mesmo mismo aforo, temos o mismo horario, non, non, non vai a afectar moito. Unha das medidas será o requerimento do certificado COVID, algo que en Galicia non debe afectar xa que a maioría das persoas están vacinadas. Sen embargo, desde o sector non entenden o porqué das nove da noite para que comece a ser obrigatorio. É que iso non se entende, porque nunca, nunca entendemos que pediran o pasaporte COVID a partir dunha hora. O COVID hai no a todas horas. O sea, o do, o do Comité de Sabios da, da Consellería de, de Sanidade non sei porque pon horas para o pasaporte COVID. Ou se pide todo o día ou non se pide, porque o COVID funciona a todas horas. Non, non ten reloj o COVID. Cando, cando yo pides, todo o mundo ten no móvil. Nos empezamos a, a pedilo en ocio nocturno e todos o no móvil. Absolutamente todos. Os xavales todos teñen pasaporte COVID. Todos. Coa celebración do Nadal á vista, estas restriccións fan temer de novo ao sector hostaleiro, que non descarta novas medidas, aínda que agardan que a situación mellore e non sexa necesario. Depende da incidencia acumulada e da, e da e dos hospitales, se si nos hospitales empeza a a a subir as estancias en UCI, as estancias en en planta, sí, pero si, pero se están máis ou menos controladas como hasta ahora están, penso que non vai a haber máis. E así como sube a sexta ola tamén baixa, eh? e sobre todo aquí na na nosa región, na nosa autonomía, onde hai unha vacunación importante. Sempre hai temor porque nunca se sabe hasta onde vai chegar a sexta ola, nunca se sabe se si nos van a mandar pechar de noite, e sobre todo o ocio nocturno é a restauración, porque poden arruinar a temporada aos restaurantes que estaban preparándose todos para as cenas de, de empresa, e se lle caen todas abaixo, imagínate. Para, para a restauración pode ser, pode ser un, un problema moi importante. Desde o sector mostranse cada vez máis desconcertados porque a maioría das restriccións sempre sexan impostas nos bares. Lijó afirma que hai poucos sitios máis controlados que estes establecementos. Eso nadie entende. De hostelería nadie entende. Desde que empezou a pandemia, nadie entende que non só en España, sino en Europa e no mundo, sempre seamos os cabezas de, de turco. Sempre nos. Sempre nos. Eso non entende nadie. Pero bueno, que llevamos a a facer, pois habrá que aguantar un pouco máis. Está demostrado que casi todos os contagios son nas casas, nas familias onde ti chegas á casa e todo o mundo saca a mascarilla e tal. Aquí a xente está con mascarilla. Sacan a cando can, can beben, pero non están seguidos sin a, sin a mascarilla. O sea, os contagios, o 90% son son en grupos familiares. O sea, non non son aquí é que a hostelería somos os que temos que controlar todo incluso, incluso se piden patrullas COVID para a hostelería e non para o resto dos, dos gremios que é unha cousa insensata total patrullas COVID contra a hostelería en vez de haber patrullas que axuden a hostelería eso, eso non entende nadie O sea, que todos os, os, os gremios están tranquilos se si teñen contagios sacan esa xente e meten outra pero nós non, a hostelería sempre é culpable de, de todo é a que se persigue sempre eso é o que ten que acabar de unha vez Ainda que sempre son positivos desde a hostelería mostranse pesimistas de cara ás datas de Nadal dado que os datos non son os mellores Malas porque se si, si isto sigue subindo se si hai 500 contagios diarios eh, se si a semana hai mil diarios pois... Pues, xa podes entender, esperemos que empece a baixar, pero é que non se sabe, ahora tamén hai xente vacunada que se contaxou, hai xente vacunada que, que contaxa, cada día hai unha cousa nova, pero sí, sí que está demostrado que canta xente vacunada haxa, menos ingresos hospitalarios hai, e iso é o bo. Con Nadal a dala un mes, a Xunta traballa para que esas datas transcurran o máis normal posible, segundo afirmou Rueda esta semana.